Saímos coa policía local da Coruña, pero non imos ir nun coche destes, senón nun camuflado. Acompañamos a unha patrulla de paisano. Hoxe estamos prestando servicio nun vehículo camuflado. É un vehículo que ten, bueno, normalmente utilizámoslo de seguimiento cando hai algunha pelea ou algún alboroto para controlar a xente máis conflictiva, sobre todo os fines de semana cando hai daños en mobiliario urbano para, bueno, para ver quen poden ser os causantes, etcétera, etcétera. Con cascos, tal. Eso si te hicieron algo. Eso hicieron algo. Algunha dotación por Avenida Finisterre? Se metieron en el portal. Espera, espera. Para, para. Que te abra alguien, que te abra alguien. A ver, sí, tres xóvenes, catro, tres ou catro, que ao vernos botaron a carreira, escaparon, démoslles o alto, non nos fixeron caso, dous metéronse nun edificio. Están arriba de todo. Xa foron a Estos tienen un paro en algún lado, ¿no? Alguén que quede no ascensor baixo. Vamos. Este era un ascensor que había. Casa, un dos cascos. Que pasou? Que pasou? Venga. Arriba. Venga, arriba. Venga. Arriba. Onde non Pasou? Onde é que non Que pasou? Para, sí. A ver, por que corre? Por que corríais? A ver. Oye, que se lo juro a gente, por favor, que se muera. Vamos a colaborar, vale? A ver, que yo vengo a dormir a casa de mi amigo. A ver, Está lleno de sangre. ¿Por qué tienes manchas de sangre? No, que va? ¿Cómo que no? No, normal. Ah, porque me acaba de cortar ahí, señor. Sí. No quiero que me multen por los podas. Vale, sí. Mira, los carnés. Nosotros somos en casa, ahí. ¿Dónde vives? Aquí. ¿Tienes las llaves? ¿Quién vive contigo? Ahora mismo no está nadie. Pero estamos hablando con sabes que venimos de Bueno, mira, vamos a colaborar. A ver, si colaboráis. Mira, a ver qué pasó. A ver. Mira, les digo la verdad yo ya sabes, yo y mi compañero veníamos de Santa Cruz. Y acá ya sabes lo que pasó. Yo soy de Santa Cruz, eres de aquí, ¿sabes? Y salimos en el Ozán, sí, salimos por el Ozán venimos ahora de fiesta. ¿Qué te pasó en la mano? Que me acaba de contar ahí, soltando los porros, porque se acaba de tirar más estrellas, porque venimos de fiesta. Te digo la verdad, sabes? Aquí no tienes el pedo que un porro, pues no salimos un porro sin nada, sabes? ¿El casco de quién es? ¿Eh? El casco. El casco ese. O que pasa aquí? Bueno. Buah, pero por favor, agente, dame lo que sea, por favor, se lo pido de corazón. A ver, es solo identificar. La puerta de casa, pero es que por favor, agente, que yo nunca estuve detenido ni nada, se lo digo por favor, hágame lo que Que no quieran. lo has detenido. Hágame lo que quieran, pero por favor, que. ¿Cómo te llamas? Pues tenemos que identificar nada más, ¿vale? Pero ¿y qué tienen que venir mis padres y todo? No, necesitamos el carnet de identidad. No, se lo acabo de dar, se lo juro, agente, por favor. 17 años. ¿Dónde están los porros? Pues pero se lo acabo de decir, es la chisma. ¿Desde dónde los tiraste? ¿Desde dónde los tiraste? Se lo dijo su compañero. Mira aquí, vale, vamos mirando cuando bajemos, a ver si los vemos. A ver si es verdad. Venga. Eso sí. Sí. A ver. Vamos a buscar. ¿Cómo? Entonces, ¿y sabes dónde fue? Que estaba aquí. ¿Eh? Estaba aquí. No sé, si era casa de mi amigo ese, señora Pero estaba aquí tirado. El casco estaba aquí tirado. El casco es mío, gente. El casco veníamos corriendo con vosotros, que venimos nosotros, que éramos los de coche azul por detrás, ¿vale? O sea, que no tengas miedo que nada. Y es más, era usted, tirado el casco. ¿Vale? Vamos bajando. A ver, tú ven para aquí, tú a ese que andas por ahí. Os rapaces lévanos á comisaría da Policía Nacional, mentres os axentes da local van seguir investigando polo casco que levaban cando os viron na rúa, polo sangue da camiseta e polas contradicións cando falan de que é o que estaban a facer, sospeitan que puideran estar implicados nun roubo. Espera, chamos, dille se hubo algún, se tuveron algunha chamada por algún incidente, algún, bueno, algo violentado por aquí pola zona do Ventorrillo. Sí, Ventorrillo. Y salieron para allí. Sí, de algún local, vehículo ou algo así. A ver, o asunto é que un dos trasladados que vai a identificar leva as prendas con sangre e tamén leva unha man manchada de sangre. Si, Serradez, antes de marchar desta zona, Vamos a mirar con un poquiño máis de insistencia. É probable que violentaran algún escaparate de algún local. Ese escaparate no está escazallado. Sí. No está roto. Xa temos o local. A ver, que digo o número ahora. Reventaron o escaparate con unha arqueta, coa parte metálica dunha arqueta. A luna ten un boquete importante, é dicir, calquera pode meter a man e sacar varios enseres que quedan no interior. O local é de empeños. A arqueta está no interior. No exterior hai o soporte dunha Cero de Tango 100. O soporte dunha caixa dun teléfono móvil. Falta el note del S3 ese. A sangre tuvo que facer ao meter a man para sacar o teléfono móvil. Fixo. Procuraremos relacionar todo esto cas personas que están sendo trasladadas para identificar. Estamos unha tapa de pluviales, de desagües pluviales, de unos 70 por 30. Se finalmente se confirma que levaron do interior algún teléfono móvil ou algo máis, en todo caso sería un roubo con forza. O labor dos axentes da Policía Local da Coruña rematou por hoxe. Agora será o Corpo Nacional de Policía quen teña que tratar de localizar os pais do menor retido en comisaría e tamén buscar posibles probas que os inculpen nese roubo no establecemento.